A batalla contra a Altri vívese na rúa, pero dende agora tamén nos tribunais. A plataforma en defensa da Ría de Arousa e a Asociación Ecoloxista Adega van da man nas primeiras accións legais contra o proxecto da macrocelulosa en Palas de Rei. Non queríamos ir aos xulgados, mas parece ser que non vai quedar máis remedio porque a Administración galega teima en defender un proxecto manifestamente insustentável do que até o de agora só, a parte dos anuncios das súas bondades, só aprobou unha declaración de impacto ambiental que, como sabedes, non é recurrible. Haberá que agardar pola autorización ambiental integrada que, segundo a conselleira, chegará antes do verán, e tamén polo permiso de augas que leva moito tempo en tramitación. Os colectivos falan de irregularidades nesa tramitación, en particular na concesión de augas solicitada pola empresa Augas de Galicia. Explican que a normativa contempla un prazo máximo de 18 meses, tras os que a solicitude entenderase desestimada. Ese plazo, indican, tería rematado en maio de 2024. Isto leva as entidades a presentar un recurso de alzada, condición previa ao contencioso xudicial polo silencio administrativo de Augas de Galicia. Si o proxecto de Altri teña ou non teña autorización ambiental integrada, que segundo a conselleira van a dar antes deste verán, non ten auga, non hai proxecto. E, polo tanto, é un movimento estratégico, é un movimento que o que pretende é aproveitar unha fenda na tramitación legal desa outra vía paralela á autorización industrial, que é a concesión de augas, para intentar retrasar o máximo posible e senón tumbar o proxecto. O salto á vía xudicial é posible grazas a unha campaña de recadación que foi de récord, acadando en apenas 20 días case 40.000 euros. Din que este é só o primeiro paso da batalla legal contra Altri. Si se lle dá autorización ambiental integrada, outro contra a autorización ambiental integrada. Si se lle dá tamén extemporáneamente, insistimos, autorización de augas, haberá outro contra a autorización de augas. E a mensaxe é moi clara, tanto a Xunta como a Altri. A Xunta que non lle vamos a pasar ningunha, porque se ela non cumpre a lei, dende logo, nós sí que vamos a facer porque se cumpra e reclamar nos tribunais ese cumprimento. E tamén a empresa. O vosso negocio non vai para 2026, nin para 2027, nin para 2028, nin para 2029. Sabedes que calquera destes procedementos administrativos que se admiten a trámite levan as medidas cautelares que vamos a pedir para pararvos o chiringuito. Pola súa banda, dende a PDRA aproveitaron tamén esta mañá para insistir na preocupante situación que atravesa a Ría de Arousa dende o punto de vista da productividade. Cun descenso constante na última década, creen que Altri será a estocada final pro marisqueo, un dos principais motores económicos do Salnés e o Barbanza.